Seguimos no Faladoiro, hoxe na compañía dos deputados no Parlamento Galego, Alberto Sueiro do PPDG, María José Caride do PSDG e Carlos Emerich do BNG, que acaba de sumarse ao Faladoiro. Que tal, Carlos? Benvido. Bueno, falábamos na primeira parte do programa da reforma laboral, pero a modo de conclusión, tamén nos gustaría coñecer o posicionamento do BNG, bueno, pois logo desa falta de acordo entre sindicatos e patronal tras tanto tempo de negociacións. Bueno, eu creo que era un desacordo anunciado, non? Desde que o goberno di que en caso de non haber acordo el vai resolver por decreto, vai decidir por decreto a reforma laboral, indicando ademais por onde vai ir, é dicir, na liña de abaratar o despedimento, na liña de reducir os dereitos dos traballadores. Era evidente que a patronal non tiña moitos incentivos para chegar a un acordo cos sindicatos, porque dicía, bueno, se todas as miñas posicións xa as vai defender o goberno, para que vou ceder e para que vou negociar cos sindicatos? Eu creo que o que se está producindo é algo grave, non? Cando se lle entregaron no Estado español, no conxunto da Unión Europea, miles de millóns de euros aos bancos para tapar a súa mala xestión, por certo, sen exixir ningún tipo de responsabilidades, díxosenos que había que salvar os bancos porque os bancos ian facilitar créditos ás empresas, ás familias e dinamizar a economía productiva. Non foi nada diso que sucedeu. Agora dícenos que é necesario que nos apretemos o cinto. Hai xente que nunca se aperta o cinto, precisamente moitos deles están nos bancos, porque bueno, mesmo se chega a dicir que estamos vindo por riba das nosas posibilidades, pero que hai que reformar o mercado de traballo para crear emprego. Bueno, eu estou certo de que o problema do emprego non está no marco de relacións laborais, non está na regulación do contrato de traballo. Vaise reformar o mercado de traballo, vanse reducir dereitos dos traballadores e moito me temo que o desemprego vai seguir na mesma. Iso sí, o emprego que ata agora era indefinido e tiña algo de estabilidade, agora será indefinido, pero será igual de precario que o traballo temporal. Esta é unha reforma que beneficia os empresarios, esta é a reforma que vai impoñer por decreto lei o goberno español, e supoño que con ela coincidirá o Partido Popular. Desde logo o Bloque Nacionalista Galego non. Supoño que merece, Alberto, algunha cousa que precisar que engadir ao respecto? Non, bueno, respecto ao que xa dixemos, non? Dicir, temos unha situación grave na nosa economía de pérdida de productividade e, por outra banda, de un incremento sustancial do desemprego. Hai que cambiar o sistema productivo español, apostando por menos sector da construción e máis economía sostible, máis economía do I+D+I, pero iso require tamén poder cualificar mellor os nosos traballadores, apostar por elos e mellorar a súa flexibilidade. A reforma laboral, todo o mundo diagnostica que é imprescindible, a cuestión é como somos capaces de abordala de xeito sensato para que non sexan os traballadores os perxudicados, sino que sexa para que os traballadores consigan un emprego e un emprego de calidade. Señor Sueiro. Home, eu vexo difícil de entender esa componenda que nos propón Carlos de Partido Socialista, Partido Popular, empresarios e, por outro lado, non sei quen, os traballadores e o Bloque. Porque o que si é certo é que a maioría da xente quere traballar e eu insisto, as ferramentas do pasado están acreditándose como inservibles para a actualidade e, por tanto, algo hai que facer, porque o que é evidente é que o que non funciona é este modelo. Que o conxunto dos analistas coincidan, que o conxunto das institucións internacionales coincidan, que non haxa, no fondo, discrepancias, digamos, profundas na necesidade de cambiar entre a maioría das forzas políticas. Eu creo que acredita que algo hai que facer. Que non se trata de abaratar o despido, como se simplifica normalmente, senón, eu dicía antes, o que habrá que buscar será fórmulas de flexibilidade, fórmulas de alguma maneira, ligar as indemnizaciones á antigüedade, fórmulas de reformar a estructura da negociación colectiva, que estáse acreditando como unha carga. Eu creo incluso que buscar unhas novas, digamos, plantexamentos para a protección por desemprego, que poden ir, primar a formación, primar, digamos, a empregabilidade, a búsqueda de emprego. Algo hai que facer, e desde logo hai que facelo xa, porque levamos moito tempo perdido. As expectativas non son boas e eu, desde logo, o que non vexo para nada é esa alineación entre esa simplificación que fai Carlos de decir, para que nos vamos a molestar os empresarios, según dicir, porque é o goberno que vai a defender as nosas posturas. Eu, desde logo, non creo que sexa así. Desde logo, de feito, decía xusto o contrario. O que é interesante é que Carlos tamén nos explicara nas actuales circunstancias cal é a reforma que el entendería aceptable. Mais alá do problema dos bancos, que eu
podo estar máis ou menos de acordo en algún nivel, vamos, estou absolutamente de acordo en que os bancos había que, de alguma maneira, facilitarlle os fluxos financieros necesarios, porque os bancos funcionan como a médula, e non son só os bancos, o conxunto do sistema financiero funciona como a médula do sistema económico, non? E por aí son os que generan a circulación da sangre. Estou de acordo que é unha médula que ten algo como de leucemia, non? E que non está sendo capaz de facer circular a sangre do crédito razonable e todo o ben que sería desexable. Pero unha cousa non quita a outra. Quer dizer, o que é certo é que por culpar aos bancos o que non facemos é arreglar o problema de tantas e tantas empresas, de tantos e tantos empresarios que se ven con serias dificultades e totalmente desincentivados a contratar por tal e como está agora mismo o sistema de contratación e mercado de traballo. 30 segundos. Home, vamos ver, di o señor Sueiro que o modelo actual non vale. Estou totalmente de acordo. Totalmente de acordo. O modelo actual non vale porque estamos vendo que se están reducindo os salarios en termos reais de forma continuada desde hai anos, estamos vendo que se están recortando os dereitos dos traballadores de forma continuada e seña que enseña o que ostente o goberno español desde hai anos, e que isto non produce máis emprego. Esta cantinela das reformas estruturais, que non vai quedar no mercado de traballo, agora se falan tamén de reformar as pensións. Xa sabemos en que sentido. Incrementar a idade de xubilación, elevar a idade de xubilación e reducir a pensión. Ben, isto se decía cando había traballo, cando non había traballo, cando había crise, cando había bonanza. É dicir, este é o programa de máximos, deses que os dous decides e que todo o mundo coincide. Todo o mundo non. Coincide o FMI, coincide o Banco Central Europeo, coincide, escoitámoslo agora, o Banco Mundial, pero defenden uns intereses moi determinados. A maioría dos analistas independentes. No, analistas independentes e dependentes de agencias calificadoras, que defenden uns intereses determinados. Digámoslo así, que defenden uns intereses determinados. Entón, o problema é que agora encontran na crise o contexto perfecto para facer valer e para aplicar un programa de máximos que non obedece a esta situación de crise, que xa tiñan formulado desde aí antes. Porque ou acaso antes da crise non se falaba xa das reformas estruturais, que había que flexibilizar o mercado de traballo. Pero que quere decir flexibilizar o mercado de traballo? Que quere decir reformar a negociación colectiva? Dicía o señor Sueiro, é que a negociación colectiva é unha carga. Unha carga depende para quen. Tamén unha garantía para os traballadores. Que volvemos? Que queremos? Volver 100 anos atrás? Onde non había dereito do traballo, que era un contrato puramente individual entre traballador e empresario. Non podemos volver 100 anos atrás porque as circunstancias son completamente distintas e explicaba... Alberto, pero diso é do que se está falando. Pero digo máis, Carlos, que se pode, xa remato, que haberá cousas que se podan reformar, sí, pero haberá cousas que se podan reformar non só no mercado de traballo, tamén noutros lugares. Porque aquí aplícanse modelos o da flexiseguridade, o modelo escandinavo, non sei que, bueno... Pode ser que a indemnización por despido seña máis baixa, pero hai un sistema de protección social infinitamente máis protector e mellor que o que hai aquí. Pero aquí estáse dicindo, no, temos que reducir a protección social e temos que abaratar o despedimento. En Holanda, é dicir, que os traballadores salten sen rede. Que os traballadores salten sen rede. Señor Sueiro, señora Caridad, unha precisión... Un segundo, eso non é un modelo de ninguén. Que os traballadores teñen que saltar sen rede non é un modelo de ninguén. Pero digo, hai un modelo, o que se chama modelo holandés, que ten unha serie de características, hai o que distribuído a flexiseguridade, o escandinavo, hai o que modelo alemán que se está intentando importar en parte por parte do goberno de España, tamén hubo aquela, digamos, incursión no chamado modelo austríaco, que non é como tal modelo, só ten unha particularidade que é o de esa que se falaba do fondo de indemnización, pero digo, vale, casi estou por decir ao goberno, vale casi calqueira, porque calqueira deles está acreditando que para os traballadores funciona moito mellor porque as tasas de desemprego son moitísimo menores, menos da mitad que de España. Bueno, pois casi valdría decir que se aplique un desos, porque todos esos están acreditando máis éxito e mellor resposta que o noso. O que é evidente é que o noso, de todos esos, é o peor. E entón, algo temos que facer na dirección. Eu non digo que se salte sin rede, por suposto que non. Digo que hai outras alternativas distintas que están aplicándose con éxito en distintos lugares e eu o que sí podo coincidir contigo é que os cambios non van a ser fáciles e en moitos casos hai que ver quen nos paga.
pero desde logo que Sempre os mesmos, esos modelos funcionan, sempre pagan os mesmos. esos modelos funcionan e desde logo funcionan moito mellor que o noso, Esos porque os modelos resultados funcionan porque o sistema productivo deses países tamén é distinto ao sistema productivo español. Por lo tanto, non pensemos que a reforma do mercado laboral vai a ser a panacea que vai a resolverlo absolutamente todo, porque eu comparto con o señor Emierich que isto non é a solución para crear emprego, é a solución para resolver un problema que ten a economía española de falta de productividade, fundamentalmente. E, polo tanto, para flexibilizar ese mercado, vamos a ver en que condicións e, sobre todo, que non perdan os traballadores, senón que busquemos é mellorar as condicións das que hoxe non teñen traballo, teñen un traballo precario, que eu creo que é fundamentalmente no que temos que pensar. Pero, dende logo, non comparto con vostede en absoluto que durante estes anos de goberno do Partido Socialista se perderan dereitos aos traballadores. Eu non o comparto para nada. Ou se temos uns traballadores autónomas que antes non tiñan uns dereitos que hoxe teñen recoñecidos, como, por exemplo, cobrar un seguro cando están enfermos, poder, nese caso, ter unha renda cando se poñen enfermos, ou mesmo que cando se quedan sin traballo, e, polo tanto, poder tamén unha indemnización por despido, por falta de traballo, por desemprego, pero tamén non soamente iso, senón como se melloraron as condicións daqueles que hoxe xa non traballan, como as pensións mínimas, o incremento medio das pensións, a subida do salario mínimo interprofesional, e que parece que de repente nos esquecemos de todo eso. É dicir, un goberno que loitou por os dereitos dos traballadores e que hoxe tamén está intentando que eses traballadores non perdan moitas das gañanzas que todos obtivemos, porque perxudicar a productividade da economía española é lamentablemente que todos vayamos a sair perxudicados co paso de tempo. Ahora, eu creo que o problema posto en riba da mesa non é soamente reforma do mercado laboral, si non é de que circunstancias, porque, repito, todos os analistas comparten que hai que reformalo, non a dirección, pero si a reforma. E outra cousa é decir que isto vai a ser a solución da crisis. Eu creo que hoxe nos enfrentamos a un problema moi importante que é a retirada de estímulos públicos á economía que poden desembocar nunha relantización ou deterioro do incipiente crecimento que ten non soamente a economía española, senón a maior parte dos países motores do crecemento económico de Europa, como é a Alemania. Aí temos un problema, en Galicia o estamos a vivir, a paralización da Xunta de Galicia provoca un incremento das tasas de desemprego e da reducción do diferencial que mantiñamos con España. Temos que falar do plano estratégico, se hai algunha cousa máis que precisar, poden facelo con brevidade, antes de pasar a outros. O da productividade, claro, pero co da productividade vaise polo camiño fácil. E o camiño fácil de mellorar a productividade é unha ecuación, non? Pois vamos reducir os custos salariais por unidade de produto. Non é verdade, vamos a facer estímulos para que formar os traballadores sexa rentable. Espera. Existen incentivos a formar os traballadores. Pareceme ben, pero do que se está o emprego. Pero, María Xosé, cando se está falando da reforma laboral non se fala dos estímulos á formación dos traballadores. Ah, como non? Non, estáse falando... Mira, a dualidade no mercado laboral non se está estimulando que se incrementa a productividade? Non, o que se está estimulando é abaratar o despedimento, e rebaixar nos contratos indefinidos a indemnización por despedimento. Home, claro, dixo do que se está falando, digámoslo claramente, reducir os custos laborais pola vía de reducir, perdóame, por de reducir, perdóame, que un empresario teña un cidadán o que contrata durante un ano, o ano seguinte o bota a calle. Vale, reducir o incentivo a eso e iso conta yo, cando aprovedes por decreto lei a reforma, yo contas dentro dun ano os traballadores que contraten conforme ese novo contrato. Xa verás ti como che van a entender. Ti crees que van a estar peor, dende logo, según o teu planteamento, que aqueles que teñen un contrato laboral ou non traballan? A ver, non falen, remato, señor Emierich, que temos que pasar a outro asunto. Con menos garantías de estabilidade no seu posto e con indemnización por despedimento menor. Pero se falaches ti de flexibilizar, non fun eu. Sí, pero flexibilizar non eliminar garantías. Con brevidade, por favor. Xa sei que... Entón, a cuestión do camiño fácil é igual que no tema tributario. Colledes o camiño fácil. Subir o IVA para todo o mundo. E por que non subides? Por que non subides realmente os impostos que gravan os rendimentos dos que máis teñen? Por que non reformades a tributación da SICAP? Por que non reintroducides o imposto sobre o patrimonio? Non, fácil é subir o IVA, que o pague todo o mundo con independencia... Sí, pero polo de agora o que se sube é o IVA. E o que vai subir é a luz, que paga todo o mundo igual. Non os impostos para os que máis teñen. Claro, é o camiño fácil. É o camiño, por certo, para que paguen sempre os mesmos. Por aquí... Sempre os mesmos. Isto é o que se vai facer, e sinto ter que decirlo. Por aquí o fío de medidas de aforro, de plan de axuste de... Non, eu solo comentar, porque María José introduciu a variable política de todo isto, da reforma laboral, dicindo que
que ele defende e que tal, e que eles foron os que apostaron polas pensiones, que eles defenderon todo isto. Claro, o problema é que non se pode andar na misa, ou como é, decir misa e repicar ao mesmo tempo. Claro, non valen, decir, se un ten un programa e ten unha línea, que é precisamente o que onte lle votaba en cara a esquerda ao presidente Zapatero, decir, alguén reivindicaba que era a esquerda e que non teño o apoio da esquerda. O que non se pode é dar ese mensaje e dar o seu contrario. Non se pode decir... O contrario que nas pensións mínimas, non hai ningún mensaxe contrario. Non, o contrario é, pois eso, por decreto de reforma laboral a que salga, bueno, pois a rebaixa dos... de que o diálogo social non vai a ningures, e eres ti mesmo o que propoñía fai un momento que se fixera por iniciativa do goberno, e agora vos parece mal que o faga o goberno. Eu que sempre defendí que o goberno tiña que ter unha proposta e non estar esperando sempre a xogar a contra o final. E se o diálogo social non prospera, que fai? Que sí, non se pode ser sobre todo cando lle ordena a Comisión Europea e o FMI, tan de esquerdas como defender as pensións e conxelalas, tan despois rebaixar os sueldos dos funcionarios, as medidas de aumentos dos impostos xenéricas, generalizadas e para todos por igual. Claro, non se pode ser tan de esquerdas e despois, ou defender que un é tan de esquerdas e despois de tomar determinado tipo de medidas que van en contra do que se tiña dito fai 6 meses, un ano, fai 2 anos. Ese é o gran problema de todo este entramado de medidas e de toda esta cuestión. Que nadie pode querer nun goberno que fai o contrario do que decía fai 6 meses e do que defendiu teóricamente durante tantos anos. Ese é o gran problema, a falta de confianza que genera este goberno. Sí, que na para María José Caride, moi brevemente. Agora Rajoy temos que chamarlle Lula, non? Porque sei que o PP agora é o Partido dos Traballadores, dixo José Galo outro día. Señora Caride, o Partido dos Traballadores terá Lula ao frente. Con brevidade, por favor. De 2 anos para aquí moitas cousas cambiaron, non cambiaron só para a economía española, sino para moitos outros, pero dende logo, ao que aquí non cambia nunca é a actitude do Partido Popular. Cando o goberno non fai unha cousa, se lle critica. Cando fai o que o Partido Popular propón, se está en contra. E máis, está desfacendo o que propón o Partido Popular. Querían reformas, querían reformas. Querían reformas e querían reducción do que propón o Partido Popular. Non, Carlos, pedían reformas e pedían reducción do déficit. E cando se fan e se toman decisións para reducir o déficit, están en contra. Iso sí, o que non nos enseñan nin amosan é o que eles farían. E todos os cidadanos teñen que saber por qué. Porque as reformas serían tan drásticas e tan duras e sempre contra os mesmos, contra os máis desfavorecidos, que, polo tanto, nin se atreven a amosalas. Polo tanto, neste momento, a única estrategia que leva a cabo o Partido Popular é canto peor mellor. O único que ten unha estrategia para intentar recuperar o poder en España, non soamente non polos seus méritos, senón por desacreditar e pensar que o mellor para o Partido Popular é que lle vaya mal os cidadáns de España. Dende logo, para o Partido Socialista, o mellor que nos pode pasar é que lle vaya ben a España. Bueno, reservamos os minutos finais do programa para falar do plan estratégico presentado esta semana pola Xunta, plan estratégico para o período 2010-2014. O obxectivo é a converxencia total con Europa no ano 2020. Di o presidente da Xunta que é un plan realista e o BNG, que non foi a ese acto de presentación, di que lle parece simple propaganda. Señor Emerich, bueno, é así, non? Primeiro, o BNG non foi ese acto de presentación porque nos entendemos que xa que se fala de austeridade, o que hai que facer non é parafernalias propagandísticas de presentación de nada fora do Parlamento, senón levar o plan ao Parlamento e presentalo ali onde hai que presentalo e discutilo, non facer actos propagandísticos, debater no Parlamento os contidos do plan. Pero, por resumir, o plan fala efectivamente que no ano 2015 imos estar xa converxidos co Europa 95%, e no ano 2020, que é o horizonte, imos ter unha converxencia total. Bueno, quen está en desacordo con iso, non? Pero claro, se logo vamos á letra pequena, vemos os 5 eixos do plan. Cohesión social, benestar e calidade de vida. Dice que o orzamento do plan, bueno, vai o 60% aquí, pero claro, vemos que no ano 2010, orzamentos do ano 2010, con relación aos orzamentos do ano 2009, non é que se incrementen os cartos, é que se rebaixan en 22 millóns de euros. Por tanto, parece que aquí moita converxencia non vai haber. Dinamización económica e emprego. Variación entre os orzamentos do ano 9 e do ano 10, como di o señor Feijóo. 160 millóns de euros menos. Economía do coñecimento, que sei que estamos subindo, dicía Feijóo outro día na Cámara de Comercio Hispano-Norteamericana. Pois estamos baixando. Variación entre o ano 2009 e o ano 2010, 5 millóns de euros menos. E así poderíamos seguir. Pero que falase de converxencia con Europa. Estáse falando un tema concreto, materia de financiamento universitario. O ambicioso plan de financiamento universitario que presenta a Xunta de Galiza é
que no ano 2015 dediquemos o financiamento universitario o 1% do PIB. Iso é a metade da media, non da Europa 15, da Europa 27. É estar por debaixo da media estatal de financiamento universitario. Claro, se esa é a converxencia, en fin, eu non sei que entenden eles por converxencia. Nós por converxencia entendemos equiparar non só PIB, condicións de vida, equiparar niveis de benestar, equiparar niveis de emprego, pero bueno, xa sei, o papel e o PowerPoint pode con todo, e como lle dixemos outro día o señor Feijóo, aquilo que decía John Lennon, non? A vida é aquilo que nos vai pasando mentras facemos plans. Pois mentras o Partido Popular fai plans e vai a un ritmo de un plan por semana, a vida diaria dos galegos e das galegas cada día é máis dura e cada día é pior. Pero eles que sigan facendo plans. Señor Caride, dende o PSDG, como se ve ese plan estratégico? Bueno, nós si estivemos nesa presentación e a verdade é que estivemos coa mellor vontade posible, porque entendemos que nestes momentos de situación de dificultade, onde temos máis de 228.000 galegos e galegas que non teñen traballo, pois todas as forzas políticas temos que poñer todo o mellor da nosa parte para intentar botar a andar a economía galega. Desafortunadamente, pois nos encontramos cunha presentación que non concretizaba nada, e máis, eu creo que eu señalaría dende a miña perspectiva as tres carencias máis importantes que eu ya topo a este plan. En primeiro lugar, que é unha presentación feita ou un plan feito podería ser para Galicia, para Murcia, para Valencia ou para calquer outro sitio. Porque realmente, excepto relatar que Galicia ten portos e que, polo tanto, ten un papel estratégico no comercio internacional de mercadorías por mar e que ten un sector productivo que é a pesca, podería ser de calquera outra comunidade autónoma, porque se di son unha chea de lugares comuns exactamente iguais para Galicia como para calquer outro sitio. Non establece ningunha singularidade. Iso sí, ademais, eu creo que calquera que lle bote unha ollada soamente o plazo de execución dese plan, pois se sorprenderá. Claro, o plazo de execución do plan é 2010-2014. Horizonte 2020. É dicir, aquí, nesta legislatura, non se asume ningún compromiso. Porque, claro, se a legislatura é normal, teremos eleccións no ano 2013. Iso significa que o presidente Feijóo non quere comprometerse a nada daqui ao ano 2014 e fixa todos os objetivos deste plan para máis aló do ano 2014, co horizonte do 2020, donde parece que vamos a conversar coa renta da media da Unión Europea. Non sabemos si, porque se incorporarán Hungría, Turquía e demais, que xa farán que a media da Unión Europea caia e, polo tanto, que xa estaremos sin facer nada na media da Unión Europea. Ademais diso, que recursos pon este plan en riba da mesa? Pois o que é máis curioso de todo é que colle o orzamento do ano 2010, o multiplica por 4 anos, lle pon unha taxa de crecemento mínima, e ese é o orzamento do plan, 46.600 millóns de euros. É dicir, nos están dicindo que todos os orzamentos da Xunta son este plan. Bueno, pero que credibilidade ten un plan destas características? Ninguna. Depois un se pon a analizar partidas concretas e di, bueno, hai unha línea estratégica maravillosa que di, vamos a lotar contra o fracaso escolar. Todos estamos de acordo, porque os lugares comuns creo que todos os podemos defender. Pero claro, a realidade do que está facendo a Xunta para loitar contra o fracaso escolar que é reducir o orzamento de educación. Bueno, creo que xa están contentos porque para eles loitar contra o fracaso escolar é que os cativos podan subrayar os libros, que era unha cousa que lle preocupaba moitísimo o Partido Popular. Ahora, como xa os poden subrayar, supoño que xa pensan que con eso se solucionou o fracaso escolar. Eu creo que un poquinho máis de seriedade, un poquinho máis de rigor, que tanto lle gusta a Xunta presumir do que non ten. E, sobre todo, pensar que non solamente necesitamos pensar en dentro de 10 anos, que non está mal, pero cambiar o sistema productivo tamén significa pensar agora en que está facendo a Xunta, e lamentablemente non está facendo nada. Señor Soeiro, o seu tempo. Pois eu vou empezar a usar o meu tempo volvendo un pouco atrás, porque claro, non podo deixar pasar aquilo de que o PSOE fai o que propón o PP. Non, precisamente por eso o PP non vota a favor do que fai o PSOE, porque non fai o que di o PP. E desde logo o que non se pode seguir permanentemente, porque eso xa é un, digamos, un modelo de oposición vello ou da axenda oculta e de que todo xa é un problema do PP. Non, ora o problema non é do PP, ora o problema é do goberno e que é o goberno que o ten que sacar adiante. Por lo tanto, as medidas que interesan aos ciudadanos son as que propón o goberno. E se non, que deixe de gobernar e que veña outro e que se poña no seu lugar. E dito isto, volvemos ao plan estratégico. Eu
en primeiro lugar, o que quero resaltar é a importancia de que o haxa. E para resaltar a importancia de que haxa, vou a mirar un pouco cara atrás e recordar palabras nun debate que dixo ademais Carlos Emerich, que era o dereito que ten un goberno a poñer en riba da mesa cal vai a ser a súa política e cal vai a ser, digamos, as súas medidas e cal vai a ser a súa dirección. Eso decío cando nun debate que hubo fai moito tempo sobre o plan de reequilibrio territorial. Bueno, que é certo. E, polo tanto, eu creo que o primeiro que hai que poñer de manifesto é que, por primeira vez, se pon en riba da mesa un plan estratégico e medido en términos estratégicos é moi razonable, iso sabe todo o mundo, pois falar de períodos de plazo medios como son 10 anos. Que eu creo, además, que é moi importante que sea así, para que atinga a máis de unha, ou que abran a máis de unha legislatura, porque de alguma maneira eso forzaría a que podera ser máis dun goberno que fora responsable de sacarlo adiante. Creo que non se pode falar de inconcreción cando se fala de 100 medidas concretas, 600 accións concretas, indicadores, obxectivos, vale? É dicir, eso todo está plasmado no documento. E eu ni siquiera me vou a parar a contradecir o que din os diputados da oposición por unha razón, porque a señora Caride, que foi unha brillante transacción conseguida por ela, sabe que fai poucos plenos, creo que 2, acordábase que este plan pasaría polo Parlamento, polo tanto todos van a ter a posibilidade de acordar e de participar e de opinar e de decir, oye, pois aquí isto parece ben, o presuposto non é o axeitado, etcétera, etcétera. O que sí é certo é que hai unha definición correcta do que, ou a noso entender, correcta de cal é a situación actual. Unha planificación cara a onde queremos ir. E iso para nós significa dar certidumbres, dar confianza aos empresarios que sepan en que sectores entende o goberno galego que hai que investir, cales son os que van a ser apoiados, como se vai a medir, cal é o nivel de benestar que queremos acadar, hacia onde camiñamos. Eu creo que iso é fundamental nun goberno, que hai todo o dereito a facelo e, ademais, é xusto o contrario ao que está dicindo a oposición. Por un lado, dice, é que non fan nada. Bueno, nada non, facemos isto. E, ademais, non só facemos isto, senón que decimos o que imos a facer nos próximos 10 anos, ou o que pretendemos facer nos próximos 10 anos. E, como todos os grupos, como todas as forzas sociales van a poder participar na súa elaboración, eu creo que sería moi importante, máis en este tempo, e en eso coincido con María José, en que todos nos sumáramos a aportar, porque é certo que cada posibilidad que nos próximos 10 anos cambien os colores do goberno, como se ten ocurrido. Por lo tanto, se nos puxéramos de acordo en un documento que é estratégico, por lo tanto non ten que ser minucioso hasta o detalle, senón é estratégico, e é onde todos debemos coincidir basicamente nos obxectivos, nas misiones e a donde queremos chegar, era moi importante que coincidíramos. E creo que nos obxectivos ninguén vai a poñer ninguna tacha, porque todos estamos de acordo que aí é hacia onde debemos camiñar. Adiante. Sí, pero que vamos a ver, que claro que coincidimos, pero quen vai estar en contra onde se di? Incremento do Producto Interior Bruto per cápita Galiza versus a Unión Europea a 27. O actual estamos no 90, chegaron ao 95% no 2014, 100% no 2020. Estamos de acordo, pero oiga, como? Grau de apertura da economía, estamos no 125, 135, chegaron ao 145. Poboación empregada entre 20 e 64 anos. Xa os de menos de 20 non, porque aí as cifras son que meten medo. Entón, esa xa non se menciona. Bueno, 63% actual, 65% no 2014 e 75% no 2020. Estamos de acordo. Como? Non se di. É que non se di. Incremento do Producto Interior Bruto por empregado, a productividade, incrementar un 10% no 2014, un 20% no 2020. Oiga, como? Porque están reducindo o que son os recursos destinados á dinamización económica e á promoción de emprego. Reducción do fracaso escolar, estamos no 26%, baixar o 20% no 2014, 15% no 2020. Oiga, como? Porque o problema é que están reducindo, como xa se dixo, o financiamento público do ensino. Incrementar nun 45% no 2014 a un 50% no 2020 a poboación entre 30 e 34 anos que finaliza ensino superior. Oiga, ben, pero como? Se están reducindo o financiamento da universidade. Non, espera, Alberto, non. Vai máis para atrás pero e mira a das medidas. Xa busquei todo. Porque cada objetivo está asociado a unha serie de medidas. Eu entendo que critiques as medidas. Falamos das medidas. Pero que as medidas están moi ben, porque as medidas di ampliar e impulso, a ver, proposta de medidas, por exemplo,
Vamos a falar das medidas. Financiamento, escoítame. Financiamento de proxectos de investigación industrial, desenvolvemento experimental e innovación realizados por empresas. Importe de proxectos financiados 40 millóns por ano. Ben, pero que xa este ano estades incumprindo. Pero é que ese é o problema. O que non caben son os dous debates. Esas son as medidas. Ti podrás criticar... A ver, Alberto, deixame rematar. Pero ese objetivo ten unhas medidas asociadas. A ver, pero deixasme falar. O que che quero decir é que este é un debate... Como vamos a estar en desacordo? O problema é que isto, que algo que se lle encarga unha consultora... Que non se encargou. Perdoa, que, pois entón, despedidos funcionarios... Non, foi feito polos membros da Consellería. Bueno, pois entón revisadeo, porque este corta e pega... Resulta que aquí xa é cortar mapas da Comisión Europea, cortar mapas directamente as estatísticas do INE, cortar se pega... INE, claro, no, que está moi ben. Van facer estadísticas novas para facer un estudio. Que son lugares comuns cos que coincidimos todos. O que non se nos di e que non está de acordo con isto é o propio goberno. Porque se utilizan fontes do propio bipartito. Isto non é a Televisión Galega, deixame falar. Vale. Señora Imerich. Claro. Adiante. Entón, eu o que che quero decir é que se vos decides, bueno, vamos a incrementar o número de persoas con titulación superior. Bueno, pois eu espero que os primeiros que estesades de acordo con iso se xades vos, pero iso non é que o digades, non é que fagades un acto propagandístico. Iso é que vos comprometades de verdade co financiamento público do sistema universitario galego. E non o estades facendo. E así poderíamos seguir. O primeiro que contraría estes obxectivos na súa actuación diaria, cando recorto os orzamentos, cando reduzo o investimento nos servizos públicos, cando reduzo o investimento sanitario, educativo, en investigación e desenvolvimento, é o propio goberno galego. É que ese é o problema, Señora Caride, adiante. Sí, eu creo que todos estamos de acordo en que hai unha serie de lugares comuns que se poñen riba da mesa neste plan, e unha serie de obxectivos que, bueno, a cuantificación podemos estar máis ou menos de acordo, nos pode parecer máis ou menos ben, como obxectivos a longo prazo, pero despois está a realidade. E claro, como este plan está acotado entre 2010 e o 2014, e polo tanto o grado de cumprimento dos obxectivos no 2014, pois non vamos a poder evalualos, porque se encargan de poñer un obxectivo, primeiro, que está fora desta legislatura, para que ninguén lle poda pedir contas. O que si podemos ver é o que hoxe está pasando. E, polo tanto, como 2010 está dentro deste plan, ata onde eu chego, pois tamén podemos ver que decisións se están tomando no ano 2010 que van na dirección correcta ou non, xa dentro do punto de partida dos obxectivos deste plan. Claro, observa que unha das líneas estratégicas deste plan é o medio ambiente. Vamos a facer que o medio ambiente sexa un elemento de dinamización económica e de posta en valor do territorio de Galicia. Como? Construindo unha planta de acuicultura en Touriñán? Como? Poñendo máis minicentrais nos ríos galegos? Como? Aprobando plans sectoriais de incidencia supramunicipal para cubrir as irregularidades dun concello gobernado polo Partido Popular? Como? Seguindo coas rías contaminadas e sin poñer un plan de saneamento firme en riba da mesa? Como? Con que financiamento? Porque claro, aquí se habla que para medio ambiente, para infraestructuras, se van a investir 6.600 millóns de euros. Pero non sabe vostede, señor Sueiro, que a investimento productivo caeu no orzamento do ano 2010 máis dun 15%. Non sabe vostede que a licitación de obra pública que oíu un 56% no ano 2009 e que no que levamos do ano 2010 leva caído máis dun 50%. É que o seu discurso contrasta totalmente co que hoxe están a facer. Parece que lle interesa poñer uns obxectivos que ninguén discutiría, porque son lugares comuns que todos desexaríamos, pero iso sí, nas decisións que toman hoxe están contradicindo totalmente estes obxectivos. Que un obxectivo sexa facer da I máis D máis I, rematar, por favor, o obxectivo futuro de incremento da produtividade da economía galega, cando vostedes recortan os orzamentos das universidades, recortan o orzamento de I máis D máis I, a verdade é que sona cando menos paradóxico. Por lo tanto, non delle vostede extrañarse de que desconfiemos totalmente das intencións deste plan que parece puro marketing. Adiante, señor Sueiro. Eu que recordo a miña etapa de oposición, acredito que unha boa oposición debe ser desconfiada. E en ese sentido non digo nada, porque efectivamente ten que ser así. A ver se son capaz de
romper a miña tendencia a dispersión e me concentro. Falábamos de temporalización, non? Bueno, que o 2014 pasa do tamaño dunha legislatura. Bueno, pois son 4 anos que parece que é o plazo razonable en términos temporales. Pero se un pensa, por exemplo, o acordo da competitividade que firmou o bipartito e que, demais, insisto, foi unha fonte deste plan estratégico, igual que outras moitas, foi unha fonte, era 2007-2010, fora das eleccións de 2009. Bueno, en aquel momento era razonable facer un plan por 4 anos, superaba a legislatura, pero o plan de reequilibrio territorial era 2007-2012, superaba unha legislatura. Bueno, parece que... Ti sabes que no plan de competitividade se cifraban, ademais, os obxectivos concretos para o ano 2008 e 2009. Quer dicir que, pero bueno, o sea, coincidiremos en que facer plans deste, digamos, tamaño temporal é común. Xa digo, o bipartito, os dous grandes que deixou feitos, tiñan esa cuestión. Sí, pero temos o MECEGA que ten como obxectivo o ano 2013, porque son os fondos europeos, podíamos adoptarnos perfectamente ese plan. O MECEGA está condicionado por outra cousa porque, digamos, responde a unha temporalización, digamos, imposto pola Unión Europea. É curioso que aquí esquecemos outro escenario. Non é que nos podamos elixir un escenario diferente. Entón, por lo tanto, no tema da temporalización, queda claro que os plans fanse en sí, por un lado e polo outro. Despois falábase do tema da consultora, eso que me gustaría aclarar, non foi encargado unha consultora, sino ao contrario, por exemplo, co plan de reequilibrio, que si foi feito por unha consultora externa, este foi feito polos funcionarios, e os funcionarios, hombre, non debemos de dudar deles, non? En principio, hai que supoñer que fixeron... Non, nos non dudamos, vos incluso vos levades aos tribunais. No, acabame de decir, Carlos, que o revisemos. Que o revisemos. O Partido Popular ten sempre leválos aos tribunais. Agardamos. O que non se lle pode botar a culpa aos funcionarios, no, ten un responsable político. Pero eu non estou botando a culpa, xusto ao agardamos. Eu non estou botando a culpa, estou dicindo, dirme, que fixo unha consultora, digo, no, foi feito polos medios propios da... Dirección Xeral de Planificación, o Director Xeral de Planificación. Foi feito polos propios medios da Consellería, cuyo responsable é un político. Exactamente. Pois eso que quede claro, que é moito interés en deixalo aclarado. E despois estamos permanentemente de tal obxectivo, pero como? Para despois recurrir a unha medida onde, ademais, ven asociada unha cantidad concreta. Non. Eu entendo que mellor podemos discutir de si 6.000 millóns para o saneamiento das rías é moito a pouco. Cantidade concreta. Si 40 millóns... A ver, todos a vez non, por favor, que temos que ir pechando o debate. Son dous, e todo en esta soledad tan absoluta. Cada un ten o seu tempo, xa sabe vostede, adiante. Eu admito a discusión sobre, para financiar aquel plan que fixaxe referencia a aquela medida, 40 millóns son poucos ou son moitos, pero o que queda en evidencia é que hai obxectivos, que hai medidas concretas e que hai un orzamento asociado, cousa que non aconteceu nunca a toda agora. E ademais hai indicadores de seguimiento. E iso non podemos discutir. Pero eu, xa digo, emplazo a ambos e aos seus grupos, lóxicamente, a que no Parlamento todos podamos aportar sobre el, porque eu creo que sería moi importante que se é efectivamente un horizonte de 10 anos donde hipotéticamente poden gobernar gobernos distintos, ou mellor non, pero podera ser que gobernasen gobernos distintos, que todos coincidíramos en un documento estratégico para poder defendelo todos, cada un pois desde a súa perspectiva e ca súa orientación, pero que os obxectivos e o camiño que fora común, porque eu creo que é un éxito. E eu, por parafrasear a John Lennon, e continuar con digamos, co que dixo Carlos, eu digo, imagina un mundo distinto. Imagina unha Galicia diferente no 2020 e súmate. Non, eu traballo por iso, porque é unha Galicia diferente no 2020, pero penso que co señor Feijóo pois vai ser complicado. Pero é unha opinión. En calquera caso, pola nosa banda, temos a mellor vontade de participar para que isto sexa algo bo para Galicia. Por que non? Do plan estratégico seguiremos a falar seguramente neste programa. Espero velos de novo por aquí antes das vacacións. Grazas, María José Caride, Carlos Emeriche e Alberto Sueiro. Grazas tamén a todos vostedes por acompañarnos un día máis no Faladoiro. Saben que poden seguir informados na páxina web del Correo Gallego, www.elcorreogallego.es.